Presidente da Real Academia Galega, señores e señoras académicas, amigos e amigas que nos reunimos para celebrarmos unha figura fonte para o coñecemento e a defensa da cultura e da lingua galega. Escrever é entrar na solidao onde o fascinio ameaza. É renderse ao risco de ausencia do tempo, onde reine o recomezo eterno. É pasar do eu ao ele, para que o que acontece comigo non aconteza con ninguén. Maurice Blanchot, L'Espace littéraire, en traducción do meu colega, profesor da Universidade de Coimbra, cinéfilo e lloixiano, Abilio Hernández. 3 liñas apenas esta cita para distinguir o percurso que iniciamos pola obra poética de Ricardo Carballo Calero, por ese gesto de escrever entre a solitude e o fascinio que é en si propio emancipatorio. Guíannos os ecos das súas lectoras modelo, Pilar Pallarés, García Negro, Carmen Blanco, ou Salinas Portugal, Enrique Rabuñal, Fernández Mirás, Claudio Rodríguez Fer, que tiran para a tona, o dicir deste último, unha obra coa marca da trascendencia, do erotismo, da cultura cando o devalo da historia para o mito, sinais que convidan a observar en toda a súa produción poética. Produción, cálculo, plan, dominio do resultado, do artificio, do universo simbólico dende a seducción como estrategia e a emoción desa señardade na que o desexo abeira. Non, xamais soportarei que entres na miña mísera casa. Abóndame con reproducir a túa imaxe, con embellecer como a un insensato a pensar en ti. Quen isto di, en apuntamentos para ser destruídos, é un autor que algures se lle asemella e que tamén nos guía, François René de Chateaubriand. A poesía de Carballo Calero insírese na vanguarda galega, ilumínase con pegadas do simbolismo e escurece no desasosego existencial que atinxe a xeración da posguerra, aprende nos Pallarés, quen o une ca poesía dos 80, quizáis polo tratamento intensivo do corpo feminino, mentres o confronto coa norma fai que o poeta non poido, citoa, fruir da existencia polo peso da razón e procure encubrirse ora no sarcasmo, ora en diferentes voces poéticas. Un Carballo, en fin, a definir a súa obra como poesía de existencia, a través dun século que para ele e para nós fendeu moi cedo, en 1936, deixando morte, persecución e silencio. E vela aí a memoria como reificación da experiencia. Os meus pais, no pequeno Ferrol dos tempos da Guerra Europea e a posguerra inmediato, acudían sistematicamente ao Teatro Jofre. Hoxe, nun tempo de medido e calculado caos, o Jofre tería ser o escenario onde recuperar aqueles versos que un tempo só vixiancia, censura e impostura borraban. Acolles este outro lugar de seu o Paraninfo da Universidade de Santiago de Compostela. Na escola, os nosos fillos aprendendo a condenarnos, a desprezarnos, a denunciarnos, a falaren na lingua en que insultados fomos e xulgados réprobos, e na cual foi estendida a acta que nos levou ao paredón, ao cárcere, ao desterro. O máis íntimo da miña personalidade está reflexada na poesía, declara, e con esta doa adentrámonos nas marcas dunha paisaxe que puntuamos coa muller, fatal ou divina, coa soidade que debala na arela de eterna renacenza, coa fábula cuya función é luir na verdade do real para que erga bo, en pasar do eu ao ele coa arte de cativar como mecánica de descubrimento, tal vez de desdobramento, e no temor por sobordar o pudor branco, por esgazar os veos que o mito ou o soño liberan. Para situar esta miña proposta á volta do persoeiro poeta que nos convoca nas Letras Galegas 2020, fágome acompañar por un autor de meu, polo Barces, por fragmentos de un discurso amoroso que me sitúan na sospeita e na experiencia de ler Carballo Calero como un Werther que agarda a se prendar dunha imaxe mentras a perda e o desasosego amoroso van envolvendo nun veo. E por aquel autor oteriano, o demandito Chateaubriand, que nes outros fragmentos, para o caso autobiográficos Amor e Vellez, sobre a súa turbulenta vida afectiva, entréganos a versión masculina e cristiá de Safo ou de Fedra, como a él nos entrega Isolda ou Helena. Partimos deste xeito do corpo feminino como un material que o subxuga e que, cando devén en silencio, non dito como síntoma, configura o celme da poética. Tal ese Werther que se exilia da imaxe da amada, unha obra na que Carballo Calero tensa ao máximo esta experiencia é futuro condicional. Saberás entón que te amei cando xa non te ame, mentras arda no lume teu, tereino oculto.
Volve ser Barthes quen bota a man de Freud para aluir nese estado no que, cito, a paixón de amor é un delirio, mas o delirio non é extraño. Toda a xente fala dele, tornándose doravante moderado. O que é enigmático é a perda do delirio. Éntrase en que? Reflicte o estructuralista francés. Éntrase no do real, no loito de amor que se desliza para a outredade, no desasosego que chega até Tristán. Ela nunca foi túa, ela é só de si mesma, unha e outra vez, Isolda como deusa e a ficción como arma poética. Recollo así a luva de Rodríguez Fera a propósito da influencia latente do cinema na poesía de Don Ricardo, máis alá da consciencia mellor do autor, como acontece por outra banda en calquera proceso creativo onde ese momento de graza adoito emerxe como froito do azar sen que os camiños que se seguiu se poidan explicar. Esculco deste xeito os modos de encubrimento de que falan as estudosas, os modos de substitución do vivido polo desexado, da arte que nos acude no delirio. Vou así cara aqueles poemas nos que a mise-en-scène é a cerna, onde o eu só o ancello pesoano de ser tudo de todas as maneiras e asemade o ele. Un ele a senlear nos espellos que reflicten Lilith ou describen Xenebra, onde o poema é a pantalla como barreira e é, ao mesmo tempo, a porta de entrada para un film de suspense en este home que se despide da vida. E o practicante, e os cirurxiáns, e o director, e todos son sorrisos. E unha noite na habitación, e el fingindo dormir, e ela a facer que dorme. E ao día seguinte o capelán sorrindo, e a confesión sorrindo como unha conversa. E collido do brazo dela, baixar polo seu pé ao quirófano, e o quirófano, onde o ele é o eu, que se nos narra en 1977 con ton de comedia de enredo en O canto de Tristán. Tristán, con gravata de cristal, unha noiva ao seu noivo eu conducía, e seo de faldra máis ben curta, nada medieval, nada romántica, de ollos pouco anxos, de boca pouco pomba, de peitos máis ben soltos, e o poema, unha secuencia narrada en 3 actos, fai previsível esta fin dun guión convencional. Ao día seguinte, ela vestiuse tranquilamente, e colleume tranquilamente do brazo, e proseguiu a viaxe tranquilamente. Marco esperábanos tranquilamente na estación, e ela presentoume tranquilamente a él e casou con él tranquilamente. Retorno agora a esas figuras de muller que o escritor pensa, esculca e expresa dende o ollar occidental co prisma dos valores incorporados dende a noite dos tempos. Esa muller construída para ser mirada, para ser posuída, para ser gozada, pel branca, silueta grácil e Roma, tacto dondo. Mentres o poeta varón peneira nos sinais que identifican polo seu modo de actuar a frívola, a volúvel, a sensual. Porén, no contracampo emerxen 1986, as cantigas de Amigo e outros poemas, onde é ela quen mira, onde ela é o suxeito da fala, a voz que o autor non domina. Amigo tal vez é plural e intermitente, fragmentario e efémero, e eu son eterna e múltiple, moribunda e incólume, fumando as horas de violento pulso, batendo os meus calcañares, as illargas da vida, galopo contra ti ou fúxote cantando. A muller, un suxeito de fala co corpo como acontecemento, como aparición disruptiva. Mentre eu conducía o meu carro pola cidade en sombras, ti puxeste a tua man esquerda no meu xoello direito e eu chameite atrevido, mirando para ti os meus ollos brillantes con oblicua malicia. Unha fala que creva normas que anticipa con Helena cando regresa a Esparta. A gorxa do tempo engolirá Troia e os 10 anos adúlteros. Purificada polo esquecimento, me non pesa o corazón. Segura, calco con pé de marbre o pazo natal. Mas cando o poeta usa a súa voz, a visión da muller retorna aos praceres do imaginario, ali onde, outra volta, Barthes, cada figura estala, vibra sosiña como son despedido de toda a melodía. Demetrio en soños posuiu crisis, e desperto non quixo posuíla. Asín eu renuncio sen saudade nen dor a viver nada máis, pois xa todo o soñei. No profesor Carballo Calero, no erudito que adoita demorar en motivos que devalan dos textos bíblicos ou das lendas artúricas, xermánicas, gregas, sobrancea unha poética da palabra en sí, tal e como apunta Todorov, unha palabra ricaz, mórbida, culta, que por veces se redime no obxecto que describe para que esa dualidade que lle fai compaña, a
A razón por sobre as marcas da existencia e do desexo, do descubrimento e da sedución, sanden a ferida. O século que andou púxolle diante os ollos un film, Chapáyev, o guerrilleiro roxo, 1934, recorrente en Escorpio, e nas actividades do Batallón do Talento da División Lister, e rematou para el con outro ruso, neste caso nun soneto de 1987 que lle pon nas mans a Rodríguez Fer, cuxo último verso lamenta, con aquela ironía, non estar no lugar do amante de Brigitte Bardot e máis de Jane Fonda por orde de aparición. Coa morte ben pode deitarse quen con Brigitte e con Jane antes o fixo, que iso foi vida e morte foi tamén. Non todos poden ser Roger Badén. Porque lendo Carballo Calero tan denso en referencias, por veces choutan estas ligazós inagardadas. No meu caso foi o Werther que di nunca me apaixono se non o tiver desexado. O Werther para quen o amor a primeira vista é o pretérito perfeito, como nestes versos de Don Ricardo. Ti és dese mundo, eu son daquel. Como nos atopamos? Un intre só, somente un intre. E máis adiante, un intre no que se concentrou a selvaxe dozura do universo, no bater subitáneo, brado mudo de triunfo agonizante, felicidade de tan alta voz que non se pode ouvir. E o pretérito imperfeito é o que terma da melancolía. Cuidei asirte para te reter. Asín a túa camisa e esgasouse cando tú, rindo, remontaste o voo con as túas invisíveis asas de deusa, deixándome nas maus un farrapo tan só de eternidade. Un Werther que se enmascara e asexa dentro fora de campo até que xurde ela. A espreita na terraza do café veuna saír rodeada das persoas que constituían o seu contorno xurídico, o seu límite legal. Non acusaba alteración algunha no semblante, falaba e ría con naturalidade, necesaria e suficiente, e de súbito veuno. E aproxímome a fin desta miña leitura que engarcei no ronsel dos compilatorios pretérito imperfeito e futuro condicional que anda reticencias. Fíxeno termando da variante ortográfica sempre inacabada que escolleu e experimentou como toma de posición, cunha doa que aquece na man dese escribir para sí maila fusión coa escrita como posibilidade cando o non dicíbel, o cárcere, a vida, a súa vixiancia, a eternidade ou a despedida lúen na fábula que aloumiña o pesimismo e a sabiduría de quen mira. No alto do bosque está o meu eremitorio. Chegaste cando o ceo de outono agoiraba neve. Un camiño perdido conducírate a min. O inverno nevou fora, mentras dentro alapeaba o ledo verán. Ficaste prisioneira. A neve borrou os camiños, non saberías regresar. Treite ao pé de min mentras o inverno reine. Sei que te marcharás na primavera cando o deshielo abra de novos vieiros. Mais teño a esperanza de que non te verei ir. Son xa moi vello e morrerei antes que poidas cruzar o Sarego. Pecharás mos ollos coas túas dondas mans e cando o sol endurece o chan, iraste sobre os teus pés lixeiros como as horas. Mais eu non te verei marchar, a dormir para sempre de ollos choídos, a soñar que estás aínda, que estás sempre ao pé de min, no alto do bosque, no meu eremitorio, mentres fora cae, día tras día, ano tras ano, vida tras vida, a neve que borrou os camiños e che impede partir. Nada nel, en Ricardo Carballo Calero, é nos alleo, dixen.